jueves, en la Plaza de Achave, se celebrarán las primeras jornadas de educación vial organizadas por Couto Centro con un claro objetivo. Intentar concienciar a xente de que conduzca con pequena responsabilidade medioambiental, que non é máis que conducir a parte aforrando un pouco nestes tempos de crisis, e tamén pois dar unhas pequenas nocións sobre pequenas técnicas de condución segura na área comercial, neste caso na área comercial Couto Centro, que como sabedes é un espacio aberto moi transitado polo centro do Couto, e onde pois hai un gran volumen de tráfico e un gran volumen de xente. Además de conferencias y una mesa redonda en la que se tratará el tema de los problemas de aparcamiento que tiene el barrio, habrá también un simulador real como el que habitualmente utilizan los pilotos para entrenar, y será el piloto urensano José Luis Abadín el encargado de enseñar a los participantes a conducir con prudencia y respetando el medio ambiente. O noso obxectivo sempre é ser os máis rápidos nun circuito, pero non hai que enfocarlo desa maneira, xa que nós de alguna forma aprendemos a como funciona un coche a fondo, sabemos como reaccionan, como se chega ao límite, e desa maneira pois desenrolamos unhas técnicas de conducción que nos fan o poder dominar o coche e tamén poder conducir máis seguro. Esas técnicas son as que nós como pilotos podemos aplicar a toda a xente. Abadín, que está participando en el Campamento Europeo de Fórmula 3 y que va quinto en la clasificación general, se enfrenta ahora, como consecuencia de la crisis, a la falta de patrocinadores. Disputáronse 4 carreiras, a última carreira non a puden disputar por falta dese apoio. E ainda quedan 4 probas. Estou loitando pois isto para poder acadar o apoio económico e poder loitar polo título. Estou na 5ª posición do campeonato e temos todavía opcións. Sería unha xesta importante, e sobre todo, sendo un piloto ourensán, un piloto galego, seríamos os primeiros pilotos galegos que gañarían un campeonato de Europa a nivel de monoplazas de circuito.